Nunca quixo falar, nin siquiera cando a democracia se abriu paso e ela era unha anciá. Pasara moito tempo. O medo inicial deu paso a un exercicio vital de renuncia. Renuncia e generosidade para que os seus fillos nunca medraran co odio, como ideal, a pesar de todo o que sufrira en silencio. E co que pasou, co que sabía, foi esa tumba. Co deber cumprido de ter sacado adiante o que lle quedou de familia. E estamos aquí basicamente para eso, para construir un espazo de memoria que é un espazo de recordo na sociedade e que son necesarios, son útiles, e é un espacio da memoria dedicado aos canteiros da Picoña, a Ángel Cabaleiro, a Gabriel Besteiro, a Benito Antonio Cabaleiro e a Manuel Domínguez, que morreron hai 78 anos, o 21 de novembro de 1936, morreron asasinados naquela violencia descontrolada que se produciu o inicio da Guerra Civil. A Asociación da Memoria Histórica de Ponteareas tivo alguna responsabilidade en localizar o que era a fosa onde debían estar os canteiros da Picoña, que estaban en San Salvador de Budiño, no cemiterio de San Salvador de Budiño. Judicializamos aquela fosa no ano 2009 coa colaboración daquela dos alcaldes de Porriño, Raúl Francés, e o alcalde de Salceda de Caselas, Marcos Besada. Un acto que debería ser normal na sociedade actual, onde todos e cada un de nós respetamos as persoas que deron a súa vida para que hoxe poidamos ter unha sociedade libre, democrática e plural. Hoxe é un acto simbólico pequeno, pero grande no espírito e, sobre todo, que ten que marcar un antes e un despois non só en Salceda, que o está a facer, senón tamén en Galicia e no Estado. Hoxe aquí estou seguro que hai sentimentos republicanos, sentimentos monárquicos, pero todos e cada un de nós representamos a liberdade de decir o que pensamos respetando a todos os demais. Hoxe vivimos tempos complexos e difíciles. Queremos reivindicar ben alto que calquer veciño e veciña de Salceda ou de calquer pobo de Galicia, de España ou do mundo inteiro pode decir o que pensa, pode participar da vida pública sin ser discriminado, censurado nin castigado, nin que teña que ser, nin vai a ser linchado como foron naqueles no ano 36, como os veciños que aquí estamos recordando. E hoxe estamos aquí para honrar os 4 canteiros da Picoña, que era xente que traballaba, que era xente que participaba na vida social, que era xente que participaba nos partidos, que estaba sindicada, que ia a taberna como os demais, que paseaba por Salceda como os demais, e que facía o mesmo que facemos nós, todos e todas de cada un dos que estamos aquí. Parabéns aos 3 grupos da corporación, a unanimidade da corporación en estar respaldando este acto e estar respaldando este lugar. Que quere dicir isto? Que todos os representantes e as representantes dos veciños e das veciñas de Salceda están con este lugar, están neste momento reparando e dando consolo a quen perderon os seus familiares, a quen perderon a súa xente deste xeito tráxico, non? Hai onte 78 anos entre as 4 e as 5 da mañán, despois de ser sacado das súas casas, aquí nos barrios da Picoña. Un canteiro, 78 anos despois, dona neste acto ese grupo escultórico, que ademais se chama Tempo para a Reflexión. Todas as noites, cando chego a casa, intento verlle os ollos a miña filla, Sabela. Hai días que me cústame moito, chegar a unha conclusión de todo o traballo que fixen para o día. Pero é certo que esta noite, cando este con miña filla Sabela, vou poder mirarlle aos seus ollos con dignidade,
con respeto, e sobre todo como alcalde de Salceda e en nome de todos e todas, poder facelo co deber cumprido, o deber da xustiza, o deber da xenerosidade e o deber da non violencia. Ese é o mellor recurso que lle podemos herdar aos nosos fillos. Pero tamén a outras víctimas como Antonio Silva Viñas, José Cabaleiro Martínez, os irmáns Benito Diz Fernández e Leandro Diz Fernández, os da Portuguesa, Gumersindo Rodríguez Casales, Venancio Pérez Lemos, Manuel Pérez Estévez, José Farrapeira González, Francisco Fandiño Piñeiro, Chuco da Taberna, Antonio Rodríguez Xepa, Manuel Páramos Gómez, Antonio Soler Monteiro e Manuel Felgueiras Coello xunto a Manuel Domínguez, Benito Antonio Cabaleiro, Gabriel Besteiro Rodríguez e Ángel Cabaleiro, Carlos López Blanco, mestre de Budiño, Emilio Rodríguez, mestre de Budiño, Antonio Fariña Barros, de Sanxurxo, os irmáns Pedro Zunzunegui Freire e Jacinto Zunzunegui Freire, fillos do doutor Zunzunegui, e moi especialmente a Justo Estévez Martínez, os encarcerados, a don José Cabaleiro Pérez, a Raúl Casales Besada, Pachín, a Manuel Coto Pazos Pedreira, a Luís Alén González, a Rogelio Correa Romero, a Emilio Farrapeira González, a Cándido Gómez González, a Vitorino González Alves, a Manuel Castiñeira González, a Raúl Casales Besada Pachín, a José Domínguez Besada Rebombeiro, a Matías Estévez Martínez Orrato e a Amador Rodríguez Solla Tarzán.